Saúdos, boas tardes. A tensión foi máxima esta mañá no Congreso dos Deputados. A corrupción, o último informe da UCO e os pagos con cartos en efectivo centraron o debate. Por todo isto, o Partido Popular anuncia que citará a Pedro Sánchez no Senado. María Cheda. Iso está citado a declarar no Senado polo Partido Popular precisamente despois de coñecer este último informe da UCO. Previsiblemente o presidente do Goberno debería acudir á Cámara Alta entre os días 21 e 30 deste mesmo mes, pero non parece preocupado porque respondeu con burla a Núñez Feijóo. Dixo: ánimo, Alberto. Insiste Sánchez en que non existe financiamento irregular no seu partido, pero sí é certo que non responde ás preguntas dos populares, algo que Núñez Feijóo catalogou de patético. Hoxe aquí na Cámara tamén se escoitou esa palabra coa que Koldo García se refería aos billetes de 500 euros, esas xa famosas chistorras. Se acabou a huida. Finalmente, o PP vai usar a maioría que ten no Senado para citar a Pedro Sánchez este mes de outubro na comisión que investiga o caso Koldo. A resposta do presidente foi esta. Ánimo, Alberto. O PP cree necesaria a súa comparecencia tras o último informe coñecido da UCO en que aparecen sobres do PSOE con cartos. Soles, lechugas, folios, chistorras, es muy elocuente. Léase la página 28 del informe y verá que sus acusaciones son absolutamente falsas. Usted es el máximo responsable de todo. Usted está tan pringado como ellos. Elija bien sus batallas, señor Feijóo, porque para sobrecogedor, el Partido Popular. Feijóo tamén puxo foco sobre outro ministro, o de Política Territorial. Preguntarle si todo lo que se está publicando sobre él es cierto. O que se publica é que a Garda Civil está a punto de facer público un informe sobre el. O ministro aventura xa as conclusións. Torres ni ha pedido mordidas, ni se ha beneficiado de comisiones. Foto en man, Tellado acuñaba un novo termo no seu cara a cara con Bolaños. El clan de la Chistorra. Esta foto es de esta época. Y usted está ahí al lado de todos ellos. El gobierno aguanta con paciencia sus embestidas y les aguanta sus difamaciones. O PP calcula que a comparecencia de Sánchez no Senado se produza despois de que Ábalos e Koldo declaren no Supremo e antes de que empece o xuízo o fiscal xeral do Estado. O informe da Unidade Central Operativa da Garda Civil recolle a existencia de sobres en efectivo co logotipo do PSOE e o nome do exministro José Luis Ábalos, unha práctica que reabriu a polémica sobre os pagamentos en efectivo. Eso es una práctica habitual de todas las empresas, incluso de esta institución. Unha afirmación de Pachi López que desminten dende o Congreso. O portavoz socialista apunta agora a Cámara Alta. Vayan al Senado a ver cómo dan el dinero a los que tienen, por su responsabilidad, algún viaje internacional, en sobres y en dinero en metálico. Unha práctica que tamén normalizan os socios de goberno. Yo me atrevería a decir que en cuanto a las dietas y en cuanto a los pagos de facturas personales de los diputados y los senadores, se actúa así. Pero hai deputados que aseguran non saber destes pagamentos. ¿Pagar dietas o grupo parlamentar? No me han pagado dietas en mi vida. Os socialistas din que o informe da UCO non apunta en ningún momento o financiamento irregular do PSOE. A Universidade Complutense decidiu presentarse como parte prexudicada na causa que investiga a Begoña Gómez. Acepta así o ofrecemento que lle fixera o xuiz Peinado ao considerar que a actuación da muller do presidente puido causarlle un prexuizo económico cando dirixía unha cátedra. Podemos, finalmente, permitirá que esta tarde o Congreso convalide o decreto sobre o embargo de armas a Israel. A formación morada continúa mostrándose moi crítica co goberno, pero di que votará a favor para que a sociedade saiba que España segue mantendo relacións militares con Israel. E seguen as malas noticias pro sistema aeroportuario español. A Comisión Europea ábrelle un expediente ao goberno por multar con 179 millóns de euros a varias compañías aéreas que cobraban pola equipaxe de man. Bruselas considera que o goberno non respecta a liberdade das aeroliñas para fixar prezos. María. Sí, a Comisión Europea cuestiona as multas impostas a Ryanair, EasyJet, Vueling, Volotea e Norwegian, sancionadas por cobrar suplementos aos pasaxeiros pola equipaxe de man ou por reservar asentos contiguos, e inicia un procedemento de infracción contra España. Bruselas entende que a lei española de navegación aérea podería cuestionar o mercado único e por iso abre este expediente sancionador que cree que así podería limitar a liberdade fraccionaria
tarifaria das compañías. Agora o Goberno conta con 2 meses para responder ou modificar esta lei. De non facelo, o caso podería chegar ata o Tribunal de Xustiza da Unión Europea. Desde aquí, desde a Comisión, insisten en que non se trata de cuestionar a protección dos consumidores, senón de asegurar que as regras comerciais sexan as mesmas en toda Europa. E unha desas aerolíneas expedientadas polo Goberno é Ryanair, que mantén o pulso co Executivo polas taxas dos aeroportos. A compañía irlandesa acaba de anunciar un novo recorte das prazas para voar dende os aeroportos rexionais de España, desta vez na campaña do próximo verán. Para la temporada de verano de 2026 estaremos añadiendo 600.000 plazas en aeropuertos como Madrid, Barcelona, Palma, pero estaremos recortando, por otro lado, 1,2 millones de asientos en la España regional, todo debido a las altas tasas de AENA que están dañando los aeropuertos regionales. En este contexto inestable no transporte hai malestar dos viaxeiros de Galicia a Madrid polos altos prezos dos trens. Incluso os hablos, anunciados como de baixo custo, teñen picos nos que son máis caros que o avión. Os Hablo chegaron a Galicia en xullo de 2024. Son convois máis básicos e mellor de prezo, como unha sorte de aeroliña de baixo custo. Pero tamén, como as aeroliñas de baixo custo, custa facerse coas ofertas que anuncian. Sí, eu esas gangas tampouco nunca se atopo. Non los he visto nunca. Llevo años cogiéndolo y no, ofertas de esas no. E tamén, como aos voos, os prezos dispáranse cando hai máis demanda. Depende se é un viernes, un sábado, claro, un domingo para volver a Santiago. En algunas franjas es el doble de otras. De mediodía, tarde, nas horas máis normales, ¿no? Sí que se dispara máis o precio. Ahora mismo sale un precio, pero si coges uno que viene después, que ya es un AVE, te cuesta el doble. Pois ás veces pode ir máis caro que o AVE. Se queremos, por exemplo, viaxar a Madrid dende Vigo este venres, o billete do tren de baixo custo pasa dos 100 euros. Ben é certo que despois de conxemar e tamén os prezos do avión se disparan, pero din os viaxeiros que ás veces ata sae máis barato voar. Mirando, comparando, incluso pode ser máis o tren que o avión, a veces. Pois mira, eu viñen hoxe de Barcelona en avión e saliume máis económico que no tren. Aquí para ela 76 euros. É demasiado, mas é menos que avión, sí. Queda agardar polo efecto que poida ter nos prezos do tren a marcha de Ryanair, que suspenderá as conexións Santiago-Madrid a finais deste mes. Tamén no Congreso, o BNG instou o presidente do Goberno a avanzar na transferencia da AP9 a Galicia. Pedro Sánchez destacou os descontos nas peaxes nesta autoestrada e na AP53, a que enlaza Santiago con Dozón. Queremos que a tramitación da lei para a transferencia da AP9 á Administración galega non siga demorándose de maneira injustificada e poida concluirse canto antes. Estamos avanzando y mucho en infraestructuras, con descuentos para usuarios de la AP9, de la AP53. Encarecen as viaxes e tamén a cesta da compra, pero aínda así, a maioría dos consumidores manteñen os seus hábitos alimentarios. 3 de cada 4 aseguran que non recortan en comida. Un barómetro publicado hoxe tamén reflicte que cada vez somos máis exixentes coa hostalería en canto a comida saudable. A hora de comer fora da casa cada vez somos máis exixentes, incluso co menú do día. La gente lo que máis busca es comida casera, ¿sabes? Unas lentejitas, ¿sabes? Un pollito así hecho casero, una lasaña que hagan aquí de casa que non sea congelada. Segundo o barómetro Food que se acaba de publicar, 8 de cada 10 clientes buscan opcións saudables nos restaurantes. Pues en vez de usar tomate en brick, que hagan ellos la salsa de tomate. Que a carne sea fresca, o pescado sea fresco tamén, verduras, que leve poucos condimentos. A porcentaxe de clientes saudables subiu unhas décimas con respecto ao ano pasado e está a anos luz dos hábitos que tiñamos hai 3 décadas. Que xa empezamos a poñer verduras nos platos. E a veces te encontrabas que a sorpresa que, bueno, que a xente as rexeitaba, non as quería, moitas veces iban a basura. A preocupación por unha alimentación saudable reflíctese tamén na cesta da compra. 4 de cada 10 consumidores aseguran que é un gasto intocable. En comida non aforro, mira como estou. Eu estou mantido. Aforraré noutra cousa, pero en comida nada. Comida no. Lo que pasa que gasto el doble de lo que gastaba. O 60% dos consumidores asegura que destina á alimentación o 20% do orzamento mensual. Hoxe tamén coñecemos datos de consumo, neste caso cultural. Estamos no mellor momento dos últimos 20 anos cos mozos como grandes protagonistas. Sabela.
Especialmente os libros, a literatura, volven chamar a atención da xente como non o facía dende hai 20 anos. Especialmente tamén está atraendo a lectura os máis novos. Que nunha enquisa feita a máis de 16.000 persoas de máis de 16 anos, nesa enquisa máis da metade das persoas recoñeceron que leron un libro polo menos unha vez no último ano. E, sobre todo, seguimos lendo libros en soporte papel por riba do soporte digital. O marketing, a imaxe, é importante tamén no ámbito da lectura. Por exemplo, estes dous libros son exactamente o mesmo e o mesmo título. Este é 2 euros máis caro porque ten o lomo con debuxo, pero malia ser máis caro e ser exactamente o mesmo libro, custa 2 euros máis. Pero é tamén o que máis se está vendendo. Para ver pois un pouco que pode interesarme, a que podo dedicarme no futuro, ver un pouco tamén as asignaturas, porque a veces pensamos que unha carreira dunha maneira, pero resulta que vemos as asignaturas e pasa a ser algo completamente distinto. E é que estou un pouco indecisa de collín de todo, porque ainda non o sei. Que queren ser de maiores os adolescentes? A pregunta non é doada, pero para tentar resolver dúbidas, uns 10.000 mozos de 187 institutos de toda Galicia van pasar ata o venres polo Salón Edugal en Pontevedra. Probar en primeira persoa como é o traballo dun técnico de imaxe e son ou dun experto en coctelería ou estar na recepción virtual dun hotel. Vamos facendo o check-in dese hotel seguindo os pasos. Vivir a tensión no interior dun blindado ou experimentar esa sensación orgánica do barro. Quizás canta máis tecnoloxía hai, máis temos esa necesidade de recuperar ese contacto. Os estudantes buscan aquí información e tamén sensacións que lles axuden a tomar unha decisión vital. A tecnoloxía ou a inteligencia artificial gústame moito, así que a ver se atopo algún stand por aquí para informarme. Me gustaría moito a rama da sanidade, pero bueno, últimamente a nota de corte está moi alta, entonces pois hai que baraxar varias opcións. Yo a mecánica de coches. Nalgúns casos, para que a información sexa máis próxima, atenden os expositores alumnos de doutoramento. Somos tecnólogas de alimentos, é unha carreira que non está nada coñecida, pero realmente en toda a industria é necesario un tecnólogo de alimentos. Hai titulacións que existen que eles non saben que están aí. Aparte que temos 187 centros confirmados. 10.000 estudantes. Nesta primeira mañá tiveron moitas visitas ás casetas que explicaban como dedicarse á moda ou á investigación. Moitas empresas avanzan para producir con enerxía máis limpa. É o caso de Xeal. A histórica fábrica DC ten en marcha unha iniciativa para sustituir o carbón mineral por vexetal. O proxecto estáse a desenvolver en Dumbría. Na antiga Ferroatlántica traballan na fabricación dun combustible vexetal para mesturar con ferro. Destinan 25 millóns de euros a deixar de depender do carbón mineral. Unha planta que nos permitirá usar carbón vegetal en vez de carbón fósil e así aforrar aproximadamente 50.000 toneladas de emisión de CO2 na atmósfera. A busca de eficiencia é o propósito tamén de empresas como CO2 e Smartec, que desenvolve programas informáticos que fan que empresas galegas poidan aforrar en enerxía, por exemplo, pesca nova. Lo que se consigue es optimizar, ¿vale? Ser capaz de identificar, bueno, pues para grado, ¿vale? que reduzco o que incremento en la nave de congelado, por ejemplo, o en los túneles de congelado, cuánto ahorro. Para empresas e particulares, as eólicas están a repotenciar vellos parques. Implica menos máquinas, pero máis eficientes. Son aeroxeneradores con unha maior potencia unitaria, máis eficientes, e que con menos aeroxeneradores conseguimos xenerar moita máis electricidade, precisamente por esa evolución na eficiencia das propias máquinas. Apostas que se debaten nos Energy Days, un foro que busca que a industria galega sexa eficiente e, sobre todo, máis competitiva. Este peixe espada de gran tamaño acaparou hoxe todas as olladas en Conxemar, a feira dos produtos do mar que se está celebrando en Vigo. Había moita expectación por ver como despedazaban. 2 expertos levaron a cabo esta tarefa tan laboriosa e despois os asistentes puideron degustar varios pratos elaborados con este exemplar. Sobre a pesca, Galicia rexeita a proposta de Bruxelas de crear un fondo xenérico que recorta un 67% o presuposto. Nunha entrevista na Radio Galega, a conselleira do Mar exíxelle á Comisión Europea que se teñan en conta as peculiaridades de cada país e que se aproben fondos específicos para a pesca galega.
que non teña pois ningunhas particularidades específicas para o sector marítimo pesqueiro e non haya unha cantidade suficiente para que o sector poida enfrontar e poida atender os retos e os desafíos que lle vai a impoñer a política pesqueira, pois é necesario. E máis peticións, o BNG súmase á reclamación do sector pesqueiro do IBE cerca para todos os produtos do mar. Dende Conxemar, a portavoz nacional Ana Pontón atribúe a diminución no consumo de peixe o alto prezo. Que se aplique ese IVA do 0% para considerar o peixe como un produto de primeira necesidade e que, polo tanto, esta sexa unha medida que axude ás familias e que axude tamén a un sector que é estratégico na nosa economía. En Vigo, os radiólogos volveron concentrarse este mércores ás portas do Hospital Álvaro Cunqueiro no terceiro día de folga para demandar máis persoal na quenda de garda. O paro está a provocar a suspensión de probas de radioloxía. O conselleiro de Sanidade, Antonio Gómez Camaño, asegura que están negociando para intentar chegar a un consenso cos radiólogos. En los últimos 10 años ha aumentado un 80% los TACs urgentes y seguimos siendo los mismos que éramos hace 35 años. Esto conlleva estrés del personal, a ralentizar la urgencia. Creo que a oferta da xerencia é unha oferta interesante, importante, e, bueno, hai que seguir negociando. Non nos gustan as folgas porque ten un impacto sobre os pacientes, ¿no? Pero, bueno, son cousas que temos que falar e solventando pouco a pouco. A máis un momento en que, precisamente dentro da especialidade de radiodiagnóstico, é moi difícil, ¿no?, conseguir profesionais. O conselleiro de Sanidade supervisou esta mañá o inicio das obras no Centro de Saúde da Milagrosa en Lugo. Unha reforma integral en que se investirán máis de 3 millóns de euros e que, segundo Antonio Gómez Camaño, o converterán nun centro máis accesible, moderno e con novos servizos. As obras prolongaránse durante os vindeiros meses e nelas traballarán 25 operarios. Un veciño da cidade de Lugo permanece ingresado no hospital despois de recibir onte unha forte malleira por parte de outras 3 persoas que lle roubaron 1.000 euros. Mentres, a investigación continúa aberta. Nuns intres damoslles máis datos sobre o sucedido. Vivir nunha cidade coas vantaxes do rural é a aposta dos propietarios das casas antigas que resisten ao crecemento urbanístico dos barrios. Por exemplo, en Santiago, a poucos metros do Hospital Clínico, atopamos vivendas con horto, galiñeiro e corte para as ovellas. As casas de arredor todas son dos meus familiares, todos, meus primos, meus pais, tíos, todo. Aquí nacín. Son o único de toda a calle que nacín aquí. Esas son fincas todos que se expropiou para facer estes pisos. Na casa, mentres poida vivir vivo. Eu que sei, criei-me aquí. A poucos metros do Hospital Xeral de Santiago, en un dos barrios máis cotizados da cidade, Manolo coida das súas 6 galiñas de mos, planta as patacas e atende dun pequeno horto como facían seus pais. Moi preto, noutra casa que resiste o crecemento urbanístico do barrio, vive Sara boa parte do ano. De momento, nin as ofertas económicas máis atractivas a animaron a vender. Ten bastante aceptación, ten esta casa. Ten, pero de momento, como non me... A ver, non teño apuro de... Non é que teña moito diñeiro, pero, bueno, non teño... Pois non a... De momento non a vendo. Inmobiliarias e promotoras demandan estas vivendas, pero ás veces o trato é complicado de pechar. Tendo en conta un pouco o contexto que temos aquí na cidade, que falta bastante construción, pois sí que hai promotores e constructoras que, bueno, teñen certo interés nese tipo de casas porque, claro, están en zonas urbanas moi consolidadas e teñen, digamos, ese potencial agora de pois poder urbanizar de forma vertical. Hai xente pois que leva toda a vida vivindo na súa casa e tampouco, por moitos cartos que se lle podan poñer na mesa, queren cambiar ese estatus. E é que hai moita vida que non entra no piso máis luxoso. O peso de todo o material de obra amoreado na terraza puido provocar o colapso do edificio que deixou 4 falecidos en Madrid. A investigación segue en marcha e a zona permanece acordoada despois de que recuperasen os cadáveres. Ata preto das 3 da mañá, os bombeiros estiveron buscando os 4 desaparecidos no derrubamento do edificio que colapsou ante a mediodía no centro de Madrid.
Contaron coa axuda de cans adestrados para localizar os corpos baixo a morea de cascallos. Un trabajo muy laborioso. Son 7 forjados, teníamos casi 3 metros de altura de escombros en una superficie de unos 50 metros cuadrados. Son 150 metros cúbicos de escombros, muy apelmazados, muy compactados, y había que trabajar a mano. Confirmouse xa que os falecidos son unha arquitecta e 3 traballadores, os 3 inmigrantes orixinarios de Mali, Ecuador e Guinea. A Policía Xudicial segue investigando para determinar por que caeu unha parte da sexta planta deste edificio en obras. Es todavía aventurado cuáles son las causas exactas, pero es obvio que una de las hipótesis que se pueden manejar y que se están manejando es que había material apilado en la sexta planta del edificio. O que fallou exactamente foi unha parte do forxado da cuberta do quinto andar, que facía de sostén da terraza superior. Equivale a uns 50 metros cadrados dos 200 que ten a planta do edificio, que caeron a peso ata o soto. E hoxe cúmprense 14 anos dun crime que sobrecolleu a España e que puxo foco sobre a violencia vicaria. Falamos do asasinato de Ruth e José, de 6 e 2 anos, a mans do seu pai para facerlle dano á súa muller pola separación. José Bretón non recoñeceu o crime ata este ano, cando confesou nun libro que finalmente non chegou a publicarse. Foi un 8 de outubro de 2011 cando José Bretón denunciaba a desaparición dos seus fillos. Dixo que estaban con el neste parque en Córdoba cando lle perdeu a pista. A policía detiña o 10 días despois. Durante o rexistro deste terreo familiar atoparon restos óseos nunha gran fogueira. A pesar das dificultades iniciais, os forenses corroboraron que correspondían a 2 nenos. Hai restos de 2 personas, las cuales son menores, en concreto de unos 6 y unos 2 años. A idade que tiñan Ruth e José durante o xuízo confirmouse que o seu pai lle suministrou medicamentos para adormecelos e despois queimounos nunha fogueira co único obxectivo de facerlle o maior dano posible a nai dos pequenos que iniciara os trámites de separación. No era capaz de pensar nada, solamente que yo no volvía a ver a mis hijos, solamente eso. José Bretón foi condenado a 40 anos de cárcere por un dobre asasinato co agravante de parentesco, aínda que non recoñeceu os feitos. Parece increíble que al día de hoy todavía no sepamos dónde está mi hijo. Unha versión que mantivo ata que 14 anos despois confesou por primeira vez que matara os seus fillos nun libro sobre o crime, que non chegou ás librerías despois de que Ruth Ortiz denunciara o dano que se lle estaba a facer de novo ao revivir os feitos. Unha situación que intenta evitar a nova lei contra a violencia vicaria, onde se proíbe aos agresores difundir detalles sobre os crimes para que non poidan seguir danando ás víctimas. O futbolista do Elxe, Rafa Mir, vai ser xulgado por agresión sexual con violencia. O xulgado de Valencia que leva o caso considera que hai indicios suficientes de que agrediu sexualmente a vítima en 2 ocasións e imponlle unha fianza de 12.500 euros para afrontar a posible condena. Canda o futbolista procesan un amigo seu. Os dous terán que comparecer ante a xuíza o próximo luns. O Senado vai reprobar a ministra de Igualdade, Ana Redondo, polos erros nas pulseiras antimaltrato. Faino a Cámara Alta despois de que a semana pasada xa fora reprobada no Congreso coa abstención de Esquerra, Junts e o PNV. No Senado, o PP reclamou a realización dunha auditoría independente e non a que vai facer o propio Ministerio sobre a xestión das pulseiras. En ese sentido, todo el sistema se pone a disposición. E mulleres de toda Andalucía afectadas polos fallos no cribado do cancro de mama van denunciar o Servizo Andaluz de Saúde. Esta tarde decidirán se presentan unha demanda colectiva ou denuncias individuais. Estudan facelo por posibles delitos de lesións por imprudencia, homicidio ou deixación de atención sanitaria. O Goberno andaluz xa anunciou un plan de choque para cambiar o protocolo e informar a todas as mulleres dende o primeiro momento do diagnóstico. Queda libre, con cargos e medidas cautelares, o detido polo atropelo mortal con fuga en Cedo pasado luns. A xuíza investigao por homicidio por imprudencia. Demetrio. Sí, e por outro delito a maiores de abandono do lugar do accidente. Deixouno en liberdade esta mesma mañá, ás 12:15 chegaba ata estes xulgados dende o cuartel da Garda Civil de Carballo e ao longo dunha hora prestaría a declaración diante da xuíza. En liberdade con cargos, coa obriga de presentarse os días 1 e 15 de cada mes, así como a retirada tanto do carné de conducir como do pasaporte, investigado por eses 2 delitos, como decíamos, por ese atropelo, presunto autor dese atropelo mortal do pasado luns, no que un home de 56 anos
anos. Morría a consecuencia dese atropelo mentras cruzaba un paso de peóns en Cee. Un home de 42 anos, natural de Monterroso, perdeu a vida no interior desta nave de Furelos, en Melide. O falecido traballaba nunha empresa de servizos agrícolas e entrara a pesar forraxe na báscula da cooperativa local. Unha repentina indisposición fíxolle perder o control do trator, que acabou batendo contra un muro. Os equipos sanitarios que se desprazaron á zona só puideron confirmar o falecemento do home. Segundo apuntan as testemuñas, padecera un infarto. O outro tractorista falecido na tarde de onte é un home de 85 anos de San Pedro de Cervantes. Protección Civil alertou nun primeiro momento da posible desaparición deste veciño, que marchara a traballar nunha leira co trator. Despois de inspeccionar a zona, os voluntarios atoparon o home falecido a carón do vehículo. Investígase o sucedido, pero todo apunta a unha morte natural e non a un accidente de trator. En Santiago volve a haber preocupación pola venda de droga nun piso do barrio das Fontiñas. É o que denuncian os veciños do edificio, familias con nenos que están atemorizadas. Din que o ir e vir de xente vai cada vez a máis. No es que no tengo permiso para abrir la puerta, entonces no está el dueño y no... Vale, ¿tú no vives aquí habitualmente? No. Sei que non ten permiso do dono, é a resposta que chega dende o outro lado da porta do piso en cuestión. O que non sabe moi ben é quen é o tal dono, o inquilino que entrou no verán e no que ninguén reparou. El chegou solo como un inquilino máis, pero é que ao pouco empezou a entrar aquí xente que sabes que pernota ali. E moitísima xente, ademais. Son tantos xa os que hai ali, son máis que nós. As alarmas saltaron polo ir e vir de xente a calquera hora do día e sobre todo da noite. Moito sube e baixa, moita xente no portal e, bueno, con certo aspecto que dá que desconfiar. Despois o que é continuo ruído é o do portal para arriba para baixo e o ascensor que sube e baixa e ademais pita cando se chama por el. E ese ruído de portazos, a porta de arriba fechando con chave, o ascensor, ese xa é cada 5 minutos, sobre todo a partir das 10 da noite. Protexen a súa intimidade coas persianas baixadas, pero da porta para fora non se agochan. Fomos testigos de que aí se está traspasando droga, porque se ve, porque non se cortan nada en pasala, diante de todos, en plena carretera. Teñen as chaves do noso portal, entra aí quen quere, xa non fai falta nin abrir. Nos abren a porta do edificio eles cando volvemos da calle. Con todo teñen medo por eles mesmos, pero sobre todo polos seus cativos. Son unha comunidade pequena de familias que vivían tranquilas neste edificio de recente construcción ata que esa calma saltou polos aires. Un veciño de Lugo está ingresado no hospital despois de que 3 persoas lle dean unha malleira en plena rúa. Tiraron o chan e deronlle patadas na cara para roubarlle 1.000 euros. Paula. Efectivamente, Antía, esa agresión ocorreu, por certo, na madrugada do luns ao martes. Esa víctima apareceu neste cruce de camiños entre a Rúa Madalena e a Avenida de Magoi, que aquí personouse a policía local despois de recibir unha alerta por parte dun veciño de que aquí había unha persoa con sendas e graves feridas. Efectivamente, cando chegaron aquí ao lugar, viron que esa persoa tiña feridas especialmente na cara, porque, según lles explicou, foi tirado por unhas cantas persoas, en concreto 3, que lle propinaron uns cantos golpes na cara para roubarlle unha cantidade desmesurada de cartos, 200 euros en efectivo, outros 800 euros tamén en efectivos nunha bolsa persoal, 220 euros en lotería de Nadal e tamén unha parte dunha súa documentación persoal e tamén as chaves do seu posto de traballo. Ademais, explicoulle a policía local esta víctima que relacionaba esta agresión con unha discusión que tuvera nun local de hostelería con estas persoas. Como ben indica Santía, esta víctima permanece ingresada no Hospital Lucas Augusti, pero pola súa banda, nestes momentos a investigación continúa o seu curso e que non hai ningunha persoa identificada. Realmente é un animal fascinante, ten moitas curiosidades. É un animal super inteligente, con lo rico que está, te dan ganas de non volver a comerlo. Intelixente, sensible, milenario, rei da camuflaxe en augas profundas e, para moitos, un manxar imprescindible nunha mesa festiva. A busca dun equilibrio entre o consumo e a conservación do polvo fai que se lle dedique un día internacional, que é hoxe, 8 de outubro. Nos minutos desvelamos todos os segredos desta especie. Un veciño de Sarria foi denunciado por roubar o seu propio can da protectora de animais de Lugo. Non quería pagar as taxas polo tempo que o animal pasou no refuxo, así que entrou de noite e levouno. Agora terá que responder por un delito de apropiación indebida.
Din os que coidan del que está asustado e non é para menos. O último mes estivo cheo de sobresaltos para este mastín que agora se recupera na protectora de Lugo. Aquí chegou despois de andar un mes perdido. Bueno, collémolo, estaba cas uñas moi largas, un pouco famélico, pero claro, levaba por aquí igual 15 días fugado, non? Pasado un tempo, un home que di ser o seu dono chegou á protectora a buscalo. O can estaba sin identificar, polo que a protectora puxo en marcha o protocolo de adopción. Ese mismo día pola noite o can desapareceu. Eu fora do canilo collar tirado no suelo e nada, puxemos unha denuncia. Horas máis tarde, a Garda Civil localizou o can na casa do seu exdono en Sarria. Despois somos nós que decidimos se o can vai estar ben en esa casa e dudamos que cando é capaz de facer isto, pois que o can vai estar ben, pero en principio non temos por que devolverlo. O exdono está acusado dun delito de apropiación indebida. Agora será un xuíz o que decida o futuro do animal. Os ladróns asaltaron tamén nas últimas horas un hotel en Silleda. O botín foi máis ben escaso, xa que só levaron unha impresora e un ordenador. O que vai sair moito máis caro é reparar todos os estragos que provocaron. A Garda Civil xa ten a denuncia e investiga o roubo a este ecohotel rural de Silleda a pouca distancia da vila pontevedresa. Os ladróns, a pesar de rebuscar por todo o recinto, non atoparon demasiados obxectos do seu interese. Entraron polo portal que dá acceso ao xardín, vale? O forzaron e despois romperon esta porta, accederon á parte de abaixo onde está a recepción e levaron ordenador, impresora, revolveron queixóns, nada, supoño que buscando, pois non sei o que, se habería, pois, non sei se diñeiro, se algún teléfono, tablet, o que fora. Pero o problema non é só o valor do ordenador ou a impresora, os danos son moito máis cuantiosos. O motor da porta exterior, numerosas cámaras de seguridade, unha caixa forte ou os buratos nas paredes, ao que haberá que sumarlle tamén o custo da porta de cristal, da limpeza e do cambio das pechaduras. E por riba de todo iso a sensación de vulnerabilidade, de inseguridade e o traballo engadido que supón a perda dos datos do establecemento. O peor de todo isto ahora mismo é que ao levar o ordenador, pois, a información, o sistema de reservas para poder traballar e todo eso é o que nos está causando pois o problema máis grande aquí ahora mismo. Os investigadores que xa tomaron pegadas no lugar sospeitan de algunha banda especializada na comercialización ilegal de aparellos electrónicos como posible responsable do ataque. Seguro que moitos de vostedes ou algún dos seus familiares viaxaron algunha vez co Imserso e se cadra se senten identificados con estas imaxes do noso arquivo histórico, porque xa van 40 anos destas viaxes. O programa estrela do Instituto de Maiores e Servizos Sociais botou a andar no ano 1985 para fomentar un avellentamento activo e dende entón milleiros de maiores viaxan cada ano ás zonas máis turísticas de España. E 4 décadas despois, a campaña deste ano xa está en marcha. En Galicia comeza hoxe o prazo para reservar as viaxes. Neste primeiro día poden reservalas os maiores acreditados que teñan preferencia por cuestións como a idade, os ingresos ou a discapacidade. Mañá tocalles os que non teñen esa preferencia e o venres pódense reservar viaxes que quedasen libres na provincia onde viva o usuario. Non é doado conseguir ocos e menos nos destinos de máis demanda, porque hai moitos máis maiores con dereito a viaxar que plazas. Toca a unha por cada 5 usuarios. E hai novidades nesta campaña. Tarifas reducidas a partir de tan só 50 euros pros que cobran menos, a posibilidade de viaxar tamén con mascotas a algúns destinos e un recargo pros que acaparen máis dunha viaxe. Durante a noite, algúns agardaban as portas das axencias para reservar a súa viaxe, unha carreira de fondo con obxectivo claro, conseguir o destino desexado. Pois viaxar ás Islas Canarias, pero parece que non hai lista de espera. Pedimos Roquetas de Mar, que máis pedimos? Alicante e el outro? Murcia. Os destinos preto do mar e con bo tempo son os máis solicitados. Sobre todo Canarias. Lo que pasa es que hay muy poquitas plazas para Canarias, ese es el problema. Y luego Benidorm y de turismo cultural Sevilla.
250.000 galegos optan ás preto de 65.000 prazas desde este mércores que se abriu a convocatoria para os preferentes. Esto va un poco por nivel de renta. Los que tienen renta más baja eligen primero y los otros después. Entonces, normalmente en el primer turno ya se ocupan muchas de las plazas. Viaxes a prezos moi atractivos que ninguén quere deixar escapar. Depende de varias variables, segundo destino, número de días e demais, pero bueno, son precios moi asequibles entre os 300 e 500 euros por persoa, máis ou menos. A novidade máis chamativa deste ano é que se pode viaxar con mascota, tamén unha tarifa reducida de 50 euros para os pensionistas con menos recursos e un novo sistema de prezos. La temporada alta y la temporada baja, que es novedad este año. Hay en meses como octubre y mayo que son 100 euros más caros los viajes. As reservas poden realizarse ata o venres e a partir do sábado ábrese a posibilidade de reservar as viaxes que quedaron sen comercializar. E xa notarían como refrescou o ambiente. Hoxe non pasaremos dos 20 graus na maior parte de Galicia. As máximas máis elevadas estarán unha vez máis en Ourense, con 26 graus. E iso sí, cun ceo que se vai anubrando máis co paso das horas, como ven nas imaxes en directo da cámara web. Onde manteñen o ceo máis despexado é o sur da provincia de Pontevedra. Así está arestora o panorama en Baiona cun día solleiro pero fresco. Esperan 21 graus de máxima. Lembren que poden consultar estas e outras cámaras en g24.gal. Non acaban de creer que todo isto que están vendo é real, que son persoas. Se extraen todos los líquidos y luego le ponen una serie de elementos para que se queden plastinados pues toda la vida. Este é o resultado da plastinación, ese proceso que vai máis aló da momificación e que permite conservar en perfecto estado os cadáveres doados á ciencia para entender con todo detalle como funciona o corpo humano. Vémolo de seguido nunha mostra internacional itinerante que acaba de chegar a Galicia. Hoxe celebrase o Día Internacional do Polvo, unha das especies mariñas máis antigas do planeta. Un animal misterioso, inspirador de relatos literarios e o que pouco se resisten na mesa. Pero neste día, o máis importante é lembrar a importancia de protexer as poboacións de polvo que viven nas nosas augas. Sobranlle corazóns, ten 8 minicerebros e millóns de neuronas. É o máis interesante dos cefalópodos, o mestre do disfrace, un animal sorprendente. Esa capacidade de meterse en pequenos ocos, ten un pico con o que vai a cazar para alimentarse. Realmente fascinante, un animal súper inteligente y con lo rico que está, te dan ganas de no volver a comerlo. Hai empatía co polvo, pero neste día case todos o imaxinan no prato. Pinchar, un trozo de pan, mojarlo, comerlo e unha tacita de vino tinto. Vayas onde vayas en Galicia, o pulpo de... E se vas ao Carballiño non te digo nada. Unha sinale de identidade da nosa gastronomía. Identidade galega que hai que coidar, saben o ben os investigadores que conseguiron a súa reproducción en catividade. A tendencia, como en outras especies, é que redúcense as poboacións. Unha mensaxe, digamos, máis optimista é que estánse facendo moitos estudos durante anos para acadar, cultivar o polvo e que isto permita ter unha disponibilidade de produto, pois respetando unhas condicións adecuadas de benestar animal. Pero los turistas muchas veces preguntan por el pulpeiro. Sí, el pulpeiro. No prato, na ciencia e na literatura, onde o polvo tamén inspirou fascinantes historias. Cadáveres auténticos, cerebros, pulmóns e mesmo un esqueleto. Chega a Galicia unha das exposicións científicas máis impactantes do mundo. É unha mostra sobre o corpo humano composta por restos de persoas que aceptaron que fosen amosadas ao público. Unha demostración de que, coa ollada da ciencia, a beleza está no interior. Estiveron vivos, da cabeza aos pés. Na exposición hai 8 corpos enteiros e máis dun 100 de órganos. Todos aseguran reais, de persoas que os cederon en vida. Primero, creo que nos llama la atención que hayan sido cuerpos reales. Eso es lo que más nos... Wow, como que mira, estuvo vivo. Pero después, en verdad, ver las estructuras así como a la mitad y tal, es interesante. É como dar un curso enteiro en media mañá, un descubrimento para estes estudantes da ESO e de bacharelato. E aquí el árbol pulmonar, pulmón. Deberíamos saber como funciona o noso corpo, deberíamos coñecer
partes fundamentais do noso corpo, ás veces é abraiante ver que cousas lóxicas non as saben. Xa non digo a farinxe e a larinxe, que iso como está moi conectado, pero sobre todo o fígado, o estómago, non saben localizalo, e o páncreas xa nada. A verdade é que impresiona moito ver os corpos ali, o sea, al final non imaginas que eso está dentro de ti. Os corpos están deshidratados, é a coñecida como técnica da plastinación. El sistema de plastinación lo creó el señor alemán von Hunter, que es un proceso posterior a la momificación, que se extraen todos los líquidos y luego le ponen una serie de elementos para que se queden plastinados pues toda la vida. A exposición estará en Vigo ata finais de outubro e en novembro abrirá na Coruña. No tempo temos un día de moito contraste entre o norte e o sur, aínda en moitas zonas da Coruña e tamén de Lugo as nubes predominan, mesmo con algún orballada, pola contra en moitos puntos do sur, fundamentalmente da provincia de Pontevedra, xa espertábamos con poucas nubes e desta hora temos moito sol. É certo que en Ourense algunha nube de evolución pode deixar algún chubasco esporádico illado ao longo da tarde, nesas zonas que aí lle marcamos, na zona de Tribes, Berín ou Valdeorras, por dar algún exemplo, esa circulación do nordés imponse no litoral galego e hoxe cun evidente descenso das temperaturas. E se temos que chamar a atención de algún caso, pois é o de Lugo, onte rozábamos os 30 graus, fíxense a previsión, pode chegar aos 21, desta hora ainda por debaixo dos 20. Como sempre, despois de Sevi e a información deportiva, vimos, contamos os detalles e tamén falamos da fin de semana. Tempo agora para saber que nos teñen preparado para esta tarde os compañeiros do Quen Anda Aí. Juan, hoxe tedes un par de historias de superación na vida a través do deporte. Pois si, boa tarde, Antía. Esta tarde imos coñecer a historia de Iker e Xoán, dous heróis da vida e do tatami. Grazas ao seu esforzo e tesón, os dous son campións galegos de parakarate. Son o mellor exemplo do poder do deporte para medrar e superarse. Estaremos con eles e con máis historias contra as 4:30 da tarde. Está moi acostumbrado a escoitar tú no vengas. Él ahora ganou autoconfianza e cando lle dicen tú aquí no puedes, dice, pues yo sí que puedo, a ver por qué no. La discapacidad hay que poner los menos límites posibles, los que ya les pone la vida no necesitan más. Xa saben, a información continúa en G24 e g24play.gal. E agora, Sevi, os deportes. Hola, Antía, que tal? E hoxe nos deportes poñemos atención no partido de Balaídos xuntos contra o Lume. Se están pensando en conseguir a camiseta Ánimo porque foi tal o éxito que moitas tendas xa non queda ningunha. En breve contamos